Durante a tempada de chuvias, os veciños da costa do Xobre, na Pobra, sofren inundacións constantes nos accesos ás súas vivendas. A falla dunha rede de recollida de pluviais impide a canalización das augas que baixan da zona da garita, provocando, ademais de anegamentos, importantes danos nos viais, que mesmo poñen en risco a seguridade do tráfico. A problemática aquí é a recollida de agua da chuvia. Nós, como podes ver, vivimos nunha parte baixa, empinada, e toda a agua que ven da garita e máis da costa, pois de alguna maneira desviouse para aquí, e temos aquí, cando chove moito, prácticamente non podemos sair da calle. E outra cousa, ao pasar tanta agua, pois, como podes ver tamén é unha carretera vella, está chea de parches, e esa agua destruye os parches e está chea de furados cada inverno. Non se pode, vamos a ver, estropea os coches e todo eso. Os afectados xa puxeron a situación en coñecemento do Concello, pero polo momento non lles deron solución. Trasladaronlle ademais outras demandas como a necesidade de incrementar os puntos do alumeado público. Reuníme 2 veces co alcalde no Concello, teño que dicir que me recibiron moi amablemente, co arquitecto, máis co de obras públicas, pero hasta o momento por aquí non apareceu ninguén. Tamén lle comentín que hai 2 vivendas novas, obra nova, e que necesitábamos tamén que pusera a luz. Díxenlle que estaban os tubos pasados, que sería solamente poñer as luces e conectalos, pero hasta o momento, despois de 2 anos, tampouco non fixeron nada. Os veciños instan o Executivo a atender as súas demandas, posto que se trata de servizos básicos que non requirirían grandes investimentos, pero sí suporían unha notable mellora da calidade de vida dos residentes deste núcleo. Aquí neste Concello aprobouse un presupuesto de 18 millóns de euros. E claro, estamos vendo que aquí neste Concello hai para moito foguete, moito gaiteiro, moito homenaje, moita historia para os turistas, pero aquí pois, estamos totalmente abandonados. Somos 14 viviendas, hostia, nós tamén pagamos a nosa contribución aos nosos impuestos e vemos que hasta o momento, ao mellor estáse estudiando, non o sei, pero bueno, se se está estudiando tamén deberían de dicilo para estar máis tranquilos, vamos.